A Garda Civil investigou a dúas persoas, unha veciña de Burgos e outra de Vinaroz, en Castellón, por un delito de estafa a unha veciña de Boiro, que contratou con eles un crédito por internet. A denuncia presentada pola vítima o pasado mes de marzo nas dependencias do cuartel de Boiro provocou que se iniciara unha investigación para tratar de esclarecer os feitos. Axentes do Instituto Armado que traballan no ámbito da ciberdelincuencia puideron localizar o anuncio en internet, no que se ofertaban préstamos persoais en condicións a priori moi vantaxosas para os clientes. Ao parecer, a vítima, que ia xestionar un crédito por un importe de 60.000 euros, comezou a recibir correos electrónicos e a manter conversacións telefónicas cunha persoa que supostamente lle ia xestionar o seu crédito. Unha vez aprobado, pedíalle que realizase unha serie de pagos en concepto de impostos, trámites e honorarios de abogados, entre outros. Chegou a realizar ata un total de 50, por un importe total de preto dos 19.000 euros, momento no que decidiu interpoñer a denuncia. Todas as dilixencias realizadas pola Garda Civil no caso xa lle foron remitidas ao xulgado de Garda de Ribeira, que é quen instrúe o caso.